Ben, eu son Lucas Hernández López e hoxe vouvos falar do contexto histórico en Galicia a principios do século XX. Eu crin convinte que fixera esta presentación porque imos dar este tema en clase e me parece unha boa idea que xa teñamos unha base na cal empezar a estudar, para que así todos saquemos un pouco máis de nota no examen deste tema. Ben, antes de falarvos do principio do século XX, vouvos falar do século XIX. Ben, en Galicia, no século XIX, ocorreu un movemento chamado o Resurdimento, que consistiu que autores como Rosalía de Castro prácticamente reviviron o galego na literatura despois de séculos nos que apenas había produción literaria en galego e o idioma estaba reservado a hábitos cotidiáns. Ben, Galicia era unha terra bastante empobrecida antes do século XX, e a inicios do século XX a situación non era moi diferente. Isto levou a moita xente a emigrar, e a emigración de feito converteuse nun tema literario bastante significante na época do Resurdimento, con narrativas que eran narrativas e poesías que normalmente eran bastante pesimistas cando estaban relacionadas ca emigración. Ben, por que era tan empobrecida Galicia? Ben, Galicia era empobrecida porque, a diferencia de moitas outras zonas de Europa, era unha terra moi pouco industrializada. Apenas había industria. Isto significa que os cambios sociais e económicos que levou a Revolución Industrial non viñeron a Galicia. Seguía sendo unha terra extraordinariamente pobre. Isto se lle suma que o sistema foral, o cal foi un sistema de contratos que permitían que os campesiños traballasen moitas horas a cambio dunha paga absolutamente ínfima, apenas suficiente para sobrevivir. Isto para que logo os caciques que tiñan as terras poideran lucrarse dos campesiños. Isto empezou a cambiar en 1906 ca Lei de Sindicatos Agrarios, que, como di o seu nome, permite que os campesiños finalmente se poideran organizar en sindicatos, o cal comezou o movemento do agrarismo. O agrarismo intentaba acabar co sistema foral e cas penurias que viñan con el. Tivo un gran impacto na literatura e foi o que aquí se pode considerar como a loita da clase obrera contra os caciques. O sistema foral tivo as súas loitas co agrarismo ata 1927, cando o sistema foral finalmente foi derrogado. Pero o agrarismo non só foi o único tema literario desta época. Tamén estaban outros movementos que intentaban normalizar a lingua galega na literatura. En 1917, as Irmandades da Fala intentaron normalizar o galego na prensa, polo que agora o galego non empezou a espallarse moito máis polo hábito urbano. Uns anos máis tarde, en 1920, a revista Nós, e máis tarde ese ano o grupo Nós, surxiu co obxectivo de que a literatura galega se igualase en prestixio á literatura do resto de Europa. E, finalmente, 3 anos máis tarde, o Seminario de Estudos Galegos,
que consistía nun grupo de universitarios, empezaron a facer estudos en galego e publicar ensaios no noso idioma, o cal permitiu normalizar a lingua no ámbito científico. Con estos movementos, unha produción literaria chamada un grupo de escritores chamado a Xeración do 25 empezou a súa produción literaria. Eran escritores que naceron alrededor do ano 1900 e que escriben no período que no ámbito español se coñece como as vanguardas. Ademais de seguir as vanguardas que habían no resto da península, como por exemplo o surrealismo, tamén surxiron correntes propias desta zona, como o neotrovadorismo. Ca chegada da Segunda República, a opresión institucional que sufrían os idiomas periféricos por parte do réxime de Primo de Rivera cesou de existir e Cataluña e o País Vasco conseguiron o seu estatuto de autonomía no período da Segunda República. En 1936, Galicia iba a conseguir tamén o seu propio estatuto de autonomía. Sen embargo, o inicio da Guerra Civil impediu este proceso. De feito, Castelao ía entregar o texto en Madrid xusto o mes no que empezou a Guerra Civil, o cal evitou que se pudera aprobar. Ben, moitas gracias por escoitarme falar do contexto histórico a principios do século XX. Espero que vos fose moi informativo, que aprenderades e que con esta información estedes un pouco máis listos para dar o seguinte tema.